O pleno, que comezou cun minuto de silencio polas vítimas do naufraxo do Sin Querer 2, analizou o resultado das negociacións para a aprobación dos TAC. A conselleira do Mar destacou o bo estado dos caladoiros onde faena a flota galega, que acadaron o rendemento máximo sostible. En líneas xerais, o que podemos decir e do que me sinto orgullosa é que os informes do ICES acreditan que a maioría dos caladoiros onde faena a nosa flota se atopan xa no rendemento máximo sostible, é dicir, estamos facendo unha xestión dos recursos moi boa e iso nos debe de alentar a seguir traballando nesta línea e tamén a seguir conseguindo cada vez millores precios para os nosos produtos. Sen embargo, foi o Brexit o que centrou boa parte do debate do Consello. Rosa Quintana dou conta da xuntanza mantida co comisionado europeo para o Brexit, Michel Barnier, sobre os termos que regularán a saída do Reino Unido de Europa en materia pesqueira. Con respecto á reunión que mantuvemos co comisionado señor Barnier, pois falar un pouco da situación un pouco triste que se plantexa para toda Europa no feito de que un país decida abandonar a unión de todos os países, indo xusto en contrario do que se está a tendencia internacional de ser cada día un poquinho máis grandes, pero xa que se produce este divorcio, o que pretendemos é que se faga da forma máis ordeada posible. E entón, nos o que esperamos é que o Reino Unido acepte o acordo que xa ten definido co comisionado representante da Unión Europea e que as fórmulas do divorcio queden todas perfectamente recollidas, non? Por iso nos esperamos que o Reino Unido acepte este acordo, onde están recollidas todas e cada unha das cuestións que teñen que ver con ese divorcio. Neste sentido, a conselleira informou que a Xunta encargará ao Instituto Universitario de Fondos Europeos Salvador de Madariaga da Universidade da Coruña un novo informe sobre a actual situación e as posibilidades para conformar o acordo de pesca co Reino Unido. Fará unha vez se clarifiquen os termos que rexerán o proceso de saída do país da Unión Europea.